días a todos os presentes e a que me acompaña aquí na mesa. Eu aceitei vir e non sabendo moi ben a onde viña. Bueno, sí que era a Casa do Saber, non? E a Lugo, que coñece o lugar, antes de que fora isto mesmo. Pero creo que non faría falta, non vexo que fose preciso que eu estivese aquí para gabar a importancia e o valor deste proxecto de Proxétate en galego, porque creo que fala por si mesmo. E eu non sei se podo engadir nada novo a isto. Debo dicir, en primeiro lugar, que me parece unha idea excelente que creo que merece os meus parabéns, persoais desde logo, e na medida do posible tamén institucionais, porque, dado que presido unha institución que ten algo a ver, non só coa lingua, sino coa cultura galega no seu conxunto, todo aquilo que teña que ver coa proxección, sexa na sociedade galega ou fora de Galicia, a do que é a lingua e a cultura galega, pois creo que é importante e o valore positivamente. En segundo lugar, porque me parece unha iniciativa que normalmente non suele suceder así, pero que ven de abaixo arriba, ou creo entender que ven de abaixo arriba, e non de arriba abaixo. Ten, por tanto, máis valor desde o punto de vista metodolóxico e tamén desde o punto de vista social e institucional, especialmente por estar vinculado a un campus que ten moita coherencia en si mesmo, e porque pon o acento nun punto que non acostumbra a poñer o acento, que é o punto da escrita científica ou da divulgación de conhecimentos do chamado campo científico, campo das ciencias experimentais. Eu diría máis ben campo científico, non só das ciencias experimentais ou ciencias da terra, da saúde ou o que for. En todo caso, admitamos que hai unha certa diverxencia entre esa que Snow chamou as dúas culturas e, por tanto, que pon máis o acento na parte do chamada ciencia dura ou ciencia experimental, o cual non está mal sempre que non se considere que iso é único, nin que iso é digamos que é o campo que ten valor de estatus e de prestixio frente á investigación en ciencias sociais e humanidades, sobre todo, normalmente asimiladas ao emprego de linguas minoritarias e que se considera a veces con un pouco máis de distancia ou incluso de non relevancia. Bueno, eu sei que os promotores non pensan eso, e ao revés, penso que é moi importante que teñan tomado, o sea, que teñan esta conciencia e que vayan nesta dirección, e, por tanto, os meus parabéns neste segundo punto tamén. Si é verdade que recordaba que foi un rector da universidade, si xa casi non me lembro, pero algo desbobo. E si, naquela altura, fixéramos unha campaña, tamén creo que importa me recordar agora, bastante, non direi agresiva, porque a palabra agresiva no século XXI xa non se pode usar, nada máis que para a guerra contra o terror. Pero si, creo que bastante imaginativa, que era aquela de que en galego estamos no mundo, e o galego é último, pero en galego estamos no mundo, máis ou menos, quero recordar, que foi unha campaña diseñada tamén no ámbito da normalización lingüística dos servicios, normalización lingüística da Universidade de Santiago, e que creo que tivo, pois, naquela altura, unha eficacia, entre outras cousas porque, de algún modo, normalizou o uso do galego non só institucionalmente, sino tamén na práctica diaria, máis do que estaba, polo menos, na Universidade de Santiago de Compostela, e a incorporación do galego ás prácticas docentes e a lingua vehicular nas aulas, especialmente nas teses, sin ser especialmente importante, sin ser numéricamente ou cuantitativamente decisiva, sí que experimentou, creo que, un avance que despois seguiron moitas outras persoas, e iso é no que estamos agora. Alén da universidade, bueno, aproveito para decir que este asunto da relación entre lingua e investigación tamén nos interesa moito no Consello da Cultura Galega, porque vexo que neste proxecto, non é unha crítica, é só unha observación de pasada, está moi centrada na propia universidade, naquilo que ten que facerse na universidade,
Pero hai cousas que se fan á marxe ou fora ou complementariamente coa universidade que neste punto son importantes. Por exemplo, eu traigo aquí este libro que se titula Escribir de Ciencia en Galego. Son as xornadas que se fixeron no Consello da Cultura hai pouco tempo, bueno, debe haber un ano e medio ou dous, onde se aporta moito de información sobre cal é a situación do emprego da lingua galega no ámbito científico, máis concretamente de ciencia experimental, porque isto coordina unha sección que se chama de Ciencia, Tecnoloxía e Sociedade, que coordina o profesor Díaz Fierros, no que, en fin, levan feito non só xornadas, debates, etc., sino tamén algunhas apostas pola divulgación científica en galego. Mesmo hai un libriño que se publicou tamén no Consello respecto desta materia, que é basicamente responsabilidade de Xurxo Mariño. Tamén aproveito para dicir que desde hai tempo comezamos cun álbum da ciencia, hai moitos anos, que facía fincapé sobre todo na recuperación da imaxe dos científicos galegos vinculados á JAE, a Xunta para a Ampliación de Estudios, e agora eso está ampliado nun álbum da ciencia que incorpora todos os científicos galegos de renome, pasados, presentes e algún, espero que futuro, porque o ritmo que imos ainda non ten todo feito, pero acabará saindo tamén neste álbum da ciencia. De modo que hai, e creo que un background detrás que creo que nos axuda, pero estamos nunha situación que realmente non é nada cómoda. Por exemplo, vendo as estadísticas de como vai evoluindo a presencia da lingua galega no ámbito científico nas universidades galegas, e aquí creo que só hai, en algún caso, datos da Universidade de Santiago e da Universidade da Coruña, vemos que a partir do ano 2000 aproximadamente vaise entrecruzando, como se fora unha tesoura, as liñas que, por exemplo, en teses de doutoramento escritas en lingua galega ou noutra lingua que non sexa o castelán, que neste caso é inglés, pois a partir do 2000 vai avanzando o inglés respecto e supera teses de doutoramento feitas na Universidade de Santiago e na Universidade de Coruña as feitas en lingua galega. Naturalmente xa non digo nada das feitas en lingua castelán ou español, que teñen, pois, probablemente 87 ou cerca do 87% de porcentaxe no conjunto. De modo que, claro, hai 20 ou 30 anos apenas había teses en galego. Aquí, neste texto, faltan algunhas notas de carácter estadístico. Por exemplo, a ver se encontro. O primeiro ano no que se fixeron teses de doutoramento en lingua galega segundo as áreas de coñecemento, pois as máis antigas son dos anos 80. Eu creo que hai algún erro aquí, pode que haxa algún dos anos 70, pero esta é a realidade. É dicir, vista dunha perspectiva positiva optimista, avanzamos moito. Vista dunha perspectiva pesimista, estamos moi longe. É dicir, avanzamos moito porque hai 30 anos a ciencia en Galicia, escrita en galego, realmente era só patrimonio de literatos, ou ben de algúns pioneiros que formaran parte dos seminarios dos galegos, ou do laboratorio de Laxe, que tamén parte dos seminarios dos galegos, ou ben era ensaio produto da impronta da xeración Nós. Pero no ámbito puramente universitario a presencia da lingua galega era moi minoritaria. Coa transición democrática, a establecendo a autonomía, a propia autonomía das universidades e a súa galeguización, creo que se avanzou moito, pero ainda estamos moi lonxe de ser unha situación un día normal, no sentido de que houbera que facer as teses en galego todas. Creo que hoxe xa non se fan nunha única lingua, salvo nos países anglófonos probablemente sí, pero non creo que nin nesos en todos. En países non anglófonos e con linguas nacionais estáveis, poñamos Portugal, ou España, ou Italia, pois tampouco se fan nunha única lingua. Nin se divulga os resultados científicos nin en portugués só, nin en español só, nin en italiano só, nin en francés só. É dicir, que tampouco poderíamos aspirar a facerlo en Galicia, pero a nosa distancia creo que é moita respecto de outras realidades.
creo que temos que ser conscientes de que aquí nos xogamos algo para o futuro. Sobre as linguas, eu non sou moi experto neso, pero, claro, corren moitas ideas, algunhas verdadeiras, outras non tan verdadeiras. E agora está moi de moda, tamén trajo aquí para que non é para que incorporedes ao vosso, isto quizás, sí, pero isto aos vosos recursos. Poden traer tamén o español, pero polo que despois direi ten máis importancia quizá que o faiga co portugués. Este é un folletiño, pero que é o resultado dun estudo moito máis amplo que se chama o valor da lingua portuguesa. Hai tamén moitos estudos que se chaman do valor económico ou valor da lingua española. En España, desde hai 10 anos aproximadamente, estánse falando de investigacións feitas por economistas, basicamente, tamén por algúns científicos experimentais, pero e algúns literatos, pero sobre todo economistas, que evalúan o valor ou importancia que ten dentro dunha economía determinada a lingua. Por exemplo, no caso español, non sei se coñecedes, supoño que sí, chegaron á conclusión, isto foi un proxecto bastante ambicioso da Fundación Telefónica, que acabou, de algún modo, acollendo, apadriñando o Instituto Cervantes. Os resultados, así dito en breve, os resultados son que, non sei como chegar a eles porque non lin toda a letra miúda, a lingua española supón un 15% de valor no conxunto das transaccións económicas que fai España ou os países con lingua castelán ou española no mundo. Que fixeron os portugueses? Pois, os portugueses, unha cousa mellor. O valor da lingua portuguesa é o 17%. Non o 15%, o 17%. Tamén feita por economistas, por psicólogos e outra xente por aí adiante, que tamén evaluaron, non sei como, nas teses da contabilidade nacional, das contabilidades nacionais, o valor económico da lingua. Este é o seu resultado. En todo caso, sirve tamén, neste caso, apadriñada por o Instituto Camões e en parte outros institutos, non sei se o Instituto Internacional da Lingua Portuguesa, creo que tamén. Aquí, por exemplo, este folleto que teño, o valor da lingua portuguesa, está prefaciado, prologado por Jorge Rangel, que é o presidente do Instituto Internacional de Macao. E aproveito para dicir que en Macao se falou a lingua portuguesa. E agora fala aproximadamente 1,5-2%, mas ollo, o que ollo, é un centro extraordinario de ensino da lingua portuguesa na China. É dicir que están, como diríamos por aquí en Europa agora, están fartos, casi podres de diñeiro en Macao, gracias ao bezo que teñen os chinos, que de xogaran moito. E os casinos dan o seu réditos, non? E de modo que gracias a esa milenaria propensión ao xogo dos chineses, creo que Macao goza dunha situación bastante cómoda, entre outras cousas. Bueno, entón, que as linguas creo que hoxe están sendo xeito non só de, como sucede en España, infelizmente, de disputa, de conflicto, de construción nacional, senón tamén que son obxectos de análise desde o punto de vista máis económico e máis de utilidade. Na parte de utilidade, en Galicia non está feito isto. Ni sei se... Pasou pola cabeza varias veces apadriñar, non sei, pero intentar desde o Consello de Cultura facer isto, pero ainda non atopei as persoas que quixeran facelo, e non sei se é moi fácil facelo, pero, bueno, imos seguir intentando, non? É dicir, que cal é o valor económico do galego, ou da lingua galega, que tamén poderíamos encontrar algúns resultados neste sentido, solo visto desde fora, bastante útiles, porque hoxe que debatimos moito sobre o galego, se é útil, se non é útil, e todas as cousas, e como se debe ensinar, como non, e tal, e resulta que, falando con moita xente, o que un acaba de percibir é que os que teñen unha idea máis, digamos, máis útil e máis reditual, digamos, do galego, son xustamente moitos empresarios, pequenos e medianos empresarios, comerciantes, que teñen relacións especialmente con países da lingua portuguesa, e nomeadamente co Brasil. Mesmo tamén estudantes que van
ou postdoc que fan estadías no Brasil, que atopan que isto é moito máis rápido a súa incorporación, a súa aceptación, a súa valorización nos lugares de destino, do que aquí moitas veces pensamos. Isto non está cuantificado, non pode dicir se isto ten un valor de 1, 2, 3, 4, até o 17%, que me parece maravilloso. Que o portugués vale o 17%. Pero, en fin, para compensar o do español do 15% non está nada. Entonces, que podemos facer para o futuro? Bueno, primeiro, creo que admitir que o galego é unha lingua útil, iso non é dicir nada novo, pero é unha lingua útil non tanto pola comunicación que ten, senón polo valor que transmite dunha cultura, dunha comunidade na que foi creado e da que forma parte, non? Se o miramos desde o punto de vista da comunicación en si mesmo, pois claro, o galego é unha lingua que é minoritaria, pero hai 4.995 linguas minoritarias no mundo, e hai só 5 ou 6 maioritarias. É que hai 5.000 linguas no mundo, como mínimo. Morren todos os días, aparecen outras variantes. Hai uns anos había 6.000 ou non sei quantas, xa me perdí. O galego forma parte dun tramo relativamente alto, porque co coñecemento de máis de 2 millóns de persoas só falado, escrito e entendido, supera a maior parte das linguas que se falan no mundo. O que acontece é que non é unha hiperlingua, nin é unha lingua central, pero isto non é posible que nos plantexemos isto. Entón temos que convivir coa idea de que é unha lingua que ten un ámbito aparentemente de relación moi baixo. Como podemos resolver isto? Bueno, aquí hai moitas estrategias. Eu creo que estamos un pouco, no caso galego, para meu ver, estamos un pouco aprisionados polas estrategias da lingua española. En Europa, sobre todo, hai dúas estrategias diverxentes. Hai unha estrategia que insiste moito na defensa das linguas nacionais. Poñamos España, Francia, Alemania, Italia, basicamente as tres primeiras. E outra estrategia que sigue, bien, temos linguas nacionais, pero temos que salir ao mundo de outra forma. É o modelo escandinavo, o modelo nórdico, e o modelo Europa Oriental, salvo Rusia. E nós temos unha lingua polonés, checo, serbio, croata, ucraniano, que sexa. Temos portugués, temos danés, temos noruegués, sueco, etc. Que fan? Pois combinar o acceso a unha hiperlingua, como é o inglés, e un mantemento da propia lingua no seu territorio. No caso do español, do francés, do alemán, eu creo que se está resistindo a unha situación na que non quere, digamos, que conformarse coa idea de que somos unha lingua mundial, o español ou o francés. E, por tanto, vamos a explotar todo o que podamos esta dimensión de lingua mundial. Entón, neste sentido, eu creo que o galego ten que, de algún modo, xa, a corto prazo, ten que tomar decisión. Non sei se o galego non existe. Dice, as persoas que falan, actúan en nome do galego. O galego como tal non fala, non? Nin toma decisións. É dicir, que teñense que tomar decisións neste punto. E é, ou ben aceptar que é unha lingua minoritaria, e nada máis, e que é unha lingua que ten pouca comunicación, ou aceptar poder formar parte sólida, eficazmente, do que algúns dos autores deste texto do valor económico da lingua portuguesa noutro ámbito, non no da valor económico, sosteñen que habría que facer como unha sorte de aposta por unha lingua que pudese non competir, pero que ser representativa no ámbito das publicacións científicas, do acceso a internet, etc., que sería a mistura do español e do portugués. Se iso lograrse, o galego tería moito camiño andado, porque o galego é o punto de encontro entre unha lingua e outra.
Actualmente xa sabemos por os lingüistas que é ou ben lingua única ou ben forma parte do padrón portugués. Non é lingua castelán, eu xa sei iso, non? Pero a súa evolución histórica contribuiu a que o galego boa medida para un extraño se comporte moito como un castelán mal falado. A miña experiencia, que xa non é pequena, nos países de lingua portuguesa, levan sempre a mesma conclusión, que eles te perceben como non te entenden, non te consideran como un español que falas unha cousa rara que se parece a algo portugués, mas que non é unha lingua propia, é auténtica. É unha mirada externa que hai que ter en conta tamén. Entón, aquí temos que facer algo. Ou ben decir, bueno, isto é un asunto de 4 provincias, máis as partes irradiantes do Bierzo e de Sanabria, ou isto é un asunto mundial. Este ano que está acabando foi o ano do Día das Letras Galegas a Valentín Paz Andrade, dedicado a Valentín Paz Andrade. E Valentín Paz Andrade, nesta propia cidade, en 1968, no Círculo das Artes, que está en un edificio, que está aquí ben cerquiña, pronunciou unha palestra titulada O valor transcontinental da lingua galega. O valor transcontinental da lingua galega. E defendeu que a lingua galega podía permitirnos estar presentes en 4 continentes. O portugués tamén está nos 4 continentes. Está nos 5. Bueno, pero se entende que onde estás, onde partes. Pero daquela, Paz Andrade ainda pensaba que pouco máis de 100 millóns de persoas falaban, pensaba, é o que había, que pouco máis de 100 millóns de persoas falaban portugués. Hoxe aquí, nestes datos, xa acabo de ver, que eles consideran que son 254 millóns de persoas. 254 millóns de persoas que falan portugués no mundo, dos cuales 203 no Brasil. Estos datos estadística de xullo de 2011. Bastante actualizado, bello, verdad? 2011, todo mal. De modo que 254 millóns significa xa unha proporción moi notable de poboación mundial. Bueno, en definitiva, que creo que temos que ver a parte positiva do asunto. A lingua galega é unha lingua útil, porque é unha lingua que non só é dona dunha expresión literaria e expresión do espírito, se quere iso, un pouco galego e todas esas cousas, senón tamén que forma parte dun marco xeográfico, xeopolítico e cultural como é todo o mundo iberoamericano, que creo que é moi importante. Temos, naturalmente, que con isto volvo algo que non quería tocar, pero que case é imposible non tocar, que é o problema dos conflictos ou das asimetrías lingüísticas, que especialmente no Estado español son tan evidentes e tan profundas, e que agora mesmo están á hora do día. Aquí hai un problema que claro, que non ten fácil solución, claro, que é, vese nos argumentos que está dando, por exemplo, non só a direita, senón unha boa parte da esquerda xacobina na España actual, e é, bueno, hai un idioma común e o resto que se entendan nos seus lugares, como se fora unha reserva en Minnesota. Entón, hai uns cataláns que se lles ocurre falar catalán, que se arregle galán en Cataluña, e hai uns vascos que, esos non nos metemos porque pode haber lío, e hai uns galegos que, válgame Dios, que incluso teñen esa especie de gusto ilícita de falar en galego. En cambio, que hai unha asimetría evidentísima. Cando se fala de que non se queren asimetrías en España, a lingüística é evidente, porque resulta que se un pode ser criticado, incluso ser obxecto de outros calificativos, porque un rapaz que lingua española en Cataluña non sexa admitido nun colexio, etc., tamén temos o caso bastante frecuente de un rapaz catalán ou galego ou vasco que non pode estudar dentro de España, fora da súa comunidade, a súa lingua. De ninguna forma ou case de ninguna forma. Desde logo, un rapaz de Ciudad Real non pode estudar catalán, nin galego, nin vasco. Tal vez en Sao Paulo, ou tal vez
Nova York, pode facer, ou tal vez en París, ou en Londres, ou a incluso está en Berlín, pero desde logo en Ciudad Real, non? Por tanto, aquí hai unha simetría. Que creímos os ben intencionados e si máis ou menos federalistas que isto se podía resolver mediante unha conllevancia ou un acordo, non? Pero que cada pouco isto se desfai. Creo que non está ben pensado que as linguas teñen que ser protegidas polas súas autonomías só. As linguas chamadas linguas cooficiais ou linguas propias, por non decir linguas de segundo orden, debían ser obxecto de protección do Estado. É dicir, teñen que ser Estado, formar parte do Estado. Isto plantea o problema de se as linguas son só nacionais ou non. Porque se decimos que a lingua é un signo de identidade, entón ten que estar contra o Estado, que representa outra identidade, supostamente. Se iso o transformamos en vehículo ou ferramenta de comunicación, convencemos ao outro de que iso é así, podemos avanzar, non estou moi seguro. Bueno, isto levaríanos a un camiño que eu non sei como resolver, porque en políticas lingüísticas, do pouco que levo lido, sempre se chega a unha posición que é difícil de armonizar para varios supuestos distintos, non? Por exemplo, era bastante improbable que a lingua euskera pudese consolidarse hai 30 ou 40 anos como se consolidou. En cambio, nos facíamos grandes boca auga, grandes esperanzas sobre a situación da lingua galega ou lingua catalana, non? E resulta que hoxe está, ainda que non en número de falantes, pero sí en proxección e en evolución máis forte a lingua euskera do que a lingua galega e a lingua catalana, a pesar de que a lingua galega falen máis porcentaxe de poboación en Galicia do que éuscaros, ou sea, falen a lingua éuscara no País Vasco ou no País Vasco francés, xa deixo fora Navarra, non? Incluso as provincias francesas. Entón, aquí pode haber resultados que son un pouco inesperados. Un sociolingüista, un politólogo que estudiou as políticas lingüísticas, un politólogo vasco, pero que non é especialmente vasquista, que se chama Josu Mezu, fixo unha enquisa, un estudo, que é unha tese de doutoramento, publicada en español tamén, polo Centro de Investigacións Sociológicas, que se chama El palo e la zanahoria. E compara as políticas lingüísticas do País Vasco desde a transición democrática até os anos 90 e tantos, casi 2000, e as políticas lingüísticas de Irlanda despois da independencia. A conclusión non pode ser máis desalentadora ou máis preocupante, ou é tamén máis interesante. En Irlanda, unha vez conseguida a independencia, parecía que era moi fácil consolidar o gaélico. Era unha cuestión, os profesores tiñan que control do ensino e aquilo era como unha especie de jauja, e en 20 anos desfixeron. No País Vasco, con métodos totalmente diferentes, curiosamente, é dicir, con zanahoria, cenoura, non co sistema de pau dos irlandeses, conseguiron recorrer o camiño contrario. Non só por eso, non só pola cenoura, sino polo consenso. Cosa que agora, polo consenso non o consenso da transición, senón o consenso de desenvolver políticas culturais e lingüísticas na que estaban de acordo nacionalistas e non nacionalistas. É dicir, PNV e PSOE, o Partido Socialista de Euskadi. A conclusión é esta na que estamos, ou na que están eles. Entón, aquí, eu creo que isto hai que repensar un pouco e creo que vos, que sodes personas que presentes novas e os que me acompañan na mesa, Pedro xa está máis cerca de min que delas, me parece, pero as dúas mulleres que agora van falar e que son as protagonistas deste acto, pois creo que tedes unha responsabilidade moi grande para o futuro. Eu creo que en lingua hai que abandonar, hai que superar certos fundamentalismos
certas posicións un pouco decimonónicas, permítese unha palabra, non? Porque no fins do século XIX dicíase con certa gracia que unha lingua era un dialecto máis un exército. Dialecto máis exército. É dicir, era un patuá convertido en lingua pola forza, de forma coercitiva. Pero no século XXI non temos ningún exército que poida coercitivamente obrigar a xente a facer o que quere unha minoría que faiga, salvo que eso viña dado por unha vía indirecta de diplomas de poder débil ou poder blando, de soft power, que sexa, pues, queremos tomar Coca-Cola porque pensando que tomando Coca-Cola somos como os americanos, e así sucesivamente, non? Entón, queremos falar aquilo porque nos parece tal. Eso non é coercitivo, é persuasivo, é seductor. É o que se dice nos términos do soft power, pois lograr que os outros queiran facer o que un fai, que é maravilla. Eu quero vestir como aquel señor, eu quero comer como aquel, eu quero gustaría ter unha casa como aquela outra persona. Esa persona triunfou, é admirada, é referente, portanto, eu quería falar galego, como fala fulano, por exemplo, o Rajoy. E non lo hará, non consegue. Entonces, que creo que neste punto hai que ser bastante persuasivos, firmes. Creo que tenemos necesidade de buscar unha certa neutralidade na cuestión lingüística. Neutralidade non no sentido de estar de acordo con todos. Nada. Non falo deso, nin de unha especie de sincretismo ou de eclecticismo, non. Neutralidade no sentido de que a lingua ten que ser un factor común, un factor que una, non un factor que separe, que sexa denotativo. E en Galicia corremos un certo perigo de que se convirta en denotativo. Porque se define a xente, aquel fala galego, aquel amigo do gallego, eso do gallego. Isto é bastante preocupante e temos que combatir. Entonces, proxectos como este, ou iniciativas como esta de Proxétate en Galego, creo que permiten ir cara ao futuro nun sentido de aceptar a lingua como tal e ao propio tempo estar no mundo. É compatible falar galego con estar no mundo, e con ser útil, e con poder comunicarse, e non ten por que ser necesariamente unha marca, un carimbo no teu pasaporte. Tu falas galego, tu xa tes este carimbo, non? É por outra razón. Isto xa sei que é complexo de lograr, pero espero que se pode lograr con iniciativas como esta. Estou seguro, e coa vosa propia vontade, con estes ollos que me estades mirando, dicindo, mana, que dices este home? Pois, vamos ver. Hai que intentar. De modo que parabéns, e tedes vos.